a aplicación da tan esperada Lei de Medios Públicos, que aprobamos a finales do pasado ano. Se convertido nun afortunado lugar común en moitos discursos parlamentarios. Veu aparecer no boletín oficial este tren. Díxenlles que somos a suma que se empezan os anos. Son pasos importantes, pero que precisan... ¡Vamos tirando leyes, señor presidente! ¡No! ¡Vamos tirando leyes! ¡Por favor! ¡Vamos a tener aquí con mi familia! ¡La tengo que morir! Bo día a todas e a todos, grazas pola vosa presenza. A miña valoración é que o señor Feijóo se comportouse como o Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Por unha banda, intentou enfatizar no seu discurso que a súa principal preocupación eran os problemas da xente, o problema do paro, o problema do sufrimento social que está provocando esta crise económica, pero logo, ao longo do seu discurso, evidenciou a súa total e absoluta obsesión por políticas mal chamadas de austeridade, que o único que fan é agravar os problemas da xente que non sirven para sair da crise económica. O señor Feijóo, o único que sabe facer é recortes, polo tanto, as súas apelacións ao crecemento carecen da máis mínima credibilidade, é a venda de puro fume. Eu quero lembrarvos que na legislatura pasada, no seu discurso de investidura, o señor Feijóo anunciou en total 135 plans, programas ou novas leis, e todas se revelaron total e absolutamente inconcretas e non serviron para revertir a situación do noso país. Polo tanto, se tivera que resumir, diría que foi o discurso dun candidato carente da máis mínima sensibilidade social, foi o discurso dun candidato carente da máis mínima ambición nacional, foi un discurso grandilocuente e autocomplaciente, por exemplo, o falar de que Galiza estaba ás portas dun novo resurdimento, ignorando a dramática realidade económica e social do noso país, e foi un discurso carente total e absolutamente de autocrítica. A hora de avaliar a situación do noso medio rural, a hora de avaliar a problemática que fai que hoxe en Galiza estexamos asistindo a unha folga na entrega do leite froito da ruína do sector leiteiro, o señor Feijóo eludiu por completo a máis mínima autocrítica polas políticas da Xunta, que teñen unha extraordinaria responsabilidade nesta situación e hora de comprometerse a unha rectificación. Polo tanto, insisto, falla de sensibilidade social, falla de ambición nacional, grandilocuencia e autocomplacencia, e falla de autocrítica, falla, por tanto, de vontade de rectificación. Moitas gracias.